Moi bos días. Cando moitos están sorprendendo a día de hoxe do extremismo do señor Núñez Feijóo, nós xa sabíamos que eso era simplemente a plataforma mediática que dende Madrid estaba intentando facerlle o xogo entre Casado e Feijóo. De feito, así foi que os medios dende Madrid lle fixeron a mitad da campaña das últimas eleccións en Galicia. E cadou con unha grande, grandísima abstención e con todo ese soporte mediático, pois, a cuarta maioría. Nos aquí en Galicia sabemos perfectamente como se move a censura. Cando escoitamos falar de fake news e de propaganda, non temos que ir a ningún outro país. Vemos o que está a acontecer aquí, donde os traballadores e traballadoras da CRTVG levan 200 semanas denunciando a manipulación e os apagóns informativos e as represalias das que son víctimas, pois aqueles valientes ou aquelas valientes que denuncian esta situación. 200 semanas nas que o director do ente público de televisión e radio galegas sigue negando a maior no Parlamento. 200 semanas de defende a galega. E dende aquí, unha vez máis, dende o mundo de Pilar Aymara, dende Rosalía TV, exixir que o ente público de radio e televisión galega sexa plural, sexa de calidade e sexa libre para falar e informar os cidadáns de Galicia. Unha vez máis, defenda a galega, defendamos a galega.